A miña relación co galego comeza, tardíamente, porque eu nacín en Venezuela e cheguei aquí aos 6 anos, así que, aínda que os meus pais eran galegos, supoño que tampouco sentira falar moito en galego, pero o que sí lembro perfectamente que ao pouco de estar en Galicia sentí unha atracción especial por este idioma e por incorporarme a falalo, e lembro as bromas sobre todo de meu pai cada vez que decía un non ou si ou estas cousas, facíalle moita gracia. Supoño que a ele o entorno, porque iso iba mesturado, claro, co meu acento venezolano recén chegado. Non teño lembranza precisa, claro, de cando comecei a escribir as primeiras tonterías, pero as primeiras veces que os meus textos viron a luz foi en La Voz de Ortigueira, un semanario de Ortigueira que se chamaba cariñosamente La Berza, porque en algún momento se imprimira nun papel verde, e que dirixía Foxo, un home que sempre mantivo a súa, sempre se mostrou como un home moi de dereitas e demais. Sin embargo, tiña esta publicación moi aberta ao galego e logo extraordinariamente aberta á incorporación de xente nova. De feito, a min, constame que non me coñecía de nada, enviei os primeiros textos a algo que pretendía ser poemas, e tampouco sei moi ben se o primeiro que me publicou era en galego ou en castelán, pero en calquera caso ali comecei a publicar en galego, é un amor que dura dende aquela. As outras primeiras cousas foron poemas que escribín no bacharelato, e supoño que en boa parte tamén non só pola lóxica da adolescencia, senón tamén polo contacto con González Garcés, que nesa etapa, en cuarto, quinto e sexto, foi profesor meu de literatura. E, a partir de aí, a verdade é que xa non deixei de escribir, pois tanto como xornalista como escritor, e sempre que puiden en galego, claro.